veciños de Chantada preparando o porco asado, carne o caldeiro ou mesmo churrasco. Acompañantes de luxo para o prato estrela, a empanada. Estamos aquí na nosa festa da empanada, comendo empanada, moi boa, cos amigos, todo perfecto. Moi buena, aquí sempre é buena. Divina, divina, moi buena, moi buena. Como cada ano, o último martes de agosto, Chantada pon fin ás súas festas patronais coa popular festa da empanada. A festa da empanada é outro plato fuerte das festas de Chantada e non hai máis que acercarse aquí a ver o espectáculo de xente que temos na carballeira de aquí do San Lucas. Aquí o que interesa é que se xuntan as familias, os amigos, para celebrar o fin das festas e disfrutar en familia e bueno, pues, é increíble, a verdade é que todo o povo hoxe está aquí e nos, pues, super contentos. Un xantar con moita tradición, no que distintas xeracións reúnense na carballeira de San Lucas. Toda unha vida, teño 73 anos e sempre viñen a esta festa, sempre. Cun motivo principal. La familia que tira. E entón, bueno, pues ya, venimos todos os anos, venimos gratis, comemos, bebemos, non facemos nada, pues que vamos a hacer? Venir. La gente moi buena, vengo por familia, maravilloso. Pero es el año que me coincidió de venir aquí. A las fiestas vine más veces, pero a la empanada no. Onde tamén comparten mesa os compañeros de traballo. Somos aquí do Tus e xuntamos, bueno, pues, o grupo de amigos máis cercano, compañeros de traballo, e, bueno, hai que tamén, a parte de traballar, habrá que ter tempo para a festa tamén. O que deixa claro que calquera distancia é curta. Veño de Suiza, de Lausanne, estou aquí de vacación donde uns amigos e viñamos á festa de empanada. Un xantar popular amenizado pola música tradicional galega. E que xa afinaba instrumentos, para seguir ao longo da tarde cunha festa rachada, a ritmo de charanga e verbena.